A epidemia de febre amarela que sofre o Brasil está a provocar pánico o contaxio entre os argentinos. Temen que a alta circulación de turistas entre ambos países en pleno verán austral reintroduza a febre amarela na Argentina. Longas ringleiras de xente nos centros de saúde da Argentina para vacinarse contra a febre amarela que asola o Brasil, onde hai xa máis de 820 casos confirmados e case 300 fallecidos. Segundo os expertos, o importante intercambio de turistas que hai entre ambos países en pleno verán austral podería reintroducir a febre amarela na Argentina, que ten un risco intermedio de sufrir un brote xa que conta co mosquito transmisor, o mesmo que causa o dengue ou zika. Ainda non hai ningún caso confirmado no país, pero a psicose social está a causar posible efecto contagio, está a causar unha demanda irracional desta vacina, polo que as autoridades sanitarias xa chamaron a calma para evitar que se esgoten as reservas para cando realmente sexan necesarias. Na mentres, o goberno puxo a disposición postos móviles como estes que teño ás miñas costas para satisfacer a alta demanda, pero iso sí, remarcando que só é preciso vacinarse cando se acude a certas zonas do Brasil que están afectadas.